Pois isto é Viveiro, isto é o meu pobo. Polo que quero e queremos traballar dende o goberno de Viveiro de aquí en diante. Queremos manter todo o que temos, mellorar todas as instalacións municipais, mellorar e apostar polo noso patrimonio, por todo este mar, esta ría maravillosa, para poder finalmente disfrutar destos paseos e prolongalos, se cabe moito máis, para ter un Viveiro aberto ao mar. Porque o mar dá de comer a moitas das familias de Viveiro. Temos un dos portos pesqueiros, que é o de Celeiro, os máis importantes de España. Queremos apostar pola pesca, queremos apostar pola cultura, queremos apostar polo comercio, polos nosos paraxes naturais, polas nosas praias, polo turismo, en definitiva, queremos seguir apostando por Viveiro, porque queremos que as familias, os xóvenes, queden aquí, porque queremos que a través dese tan ansiado plan xeral ou das infraestructuras que están por vir, pois as familias, os xóvenes queden aquí. Disfrutar das nosas praias, das nosas festas, do Naseiro, de subir a San Roque. En definitiva, queremos que todos e todas queden con nós e non haxa esa fuga de talentos e de viveirenses a ningures, porque os queremos a todos e a todas aquí.